dos nenos que nacían, e non só polas enfermidades causadas polas carencias alimenticias. As vacinas foron o mellor remedio contra a mortaldade infantil. A nosa seguinte historia trata do home que trouxo a Galicia a primeira vacina da historia da humanidade. O médico municipal da cidade da Coruña, Vicente Antonio Pose Roibanes, saíu pasear co seu neto nesta mañá de domingo. É un home adiantado ao seu tempo e por iso sofre os ataques do sector máis reaccionario do gremio médico, que lle reprocha as súas técnicas e as súas ideas innovadoras, nacidas dun interese permanente pola evolución da medicina en Europa e a loita contra as enfermidades. Por desgraza, na Coruña están aparecendo os primeiros casos de varíola, especialmente en nenos da idade do seu neto. A varíola camiña a pasos axigantados por toda Europa e vai deixando unha gran mortalidade, sobre todo nos nenos, que presentan menos defensas contra o virus. Seguro que todos oímos ou dixemos algunha vez o de máis vale previr que curar. A mellor forma de previr as enfermidades son as vacinas, que nos fan inmunes a certos virus. Ese foi o gran salto que acababa de dar a ciencia médica no tempo do doutor Pose Roibanes. Ao longo da súa historia, a humanidade viuse exposta aos efectos devastadores provocados por enfermidades pandémicas, entre as que destaca a peste, que no século XIV acabou con case a metade da poboación de Europa. Pero outras enfermidades máis comuns, como a varíola, dezmaban permanentemente a poboación mundial. 1 de cada 10 enfermos de varíola morría. Os que sobrevivían, despois de 3 semanas de dores e escozores moi fortes, cando lles caían as chagas, quedaban marcados de por vida. No século XVIII, a varíola mataba anualmente en Europa a 400.000 persoas de todas as idades e clases sociais, aínda que os nenos eran os máis prexudicados. Na Galicia deste século, o índice de mortalidade infantil era do 38% no primeiro ano de vida e do 50% en nenos de ata 7 anos. Aínda que parece mentira, as vacas foron claves na loita contra a varíola. Sabían que vacina ven de vaca? Atendan. A finais do século XVIII, un médico rural inglés, Edward Jenner, observou que as mulleres que muxían o leite tiñan ás veces unha especie de varíola por estar en contacto coas vacas. E comprobou que aquelas mulleres non desenvolvían despois a varíola humana. O médico tomou secrecións de pústulas dunha daquelas granxeiras infectada e inoculoullas a un neno de 8 anos nun brazo. Unhas semanas máis tarde, inxectoulle ao neno pus dunha persoa enferma de varíola. O neno non enfermou. Acababa de nacer a primeira vacina da historia da humanidade, que foi a que trouxo a Galicia o doutor Pose Roibanes. A pesar de ver cada día a morte na cara de moitos dos nenos contaxiados polo virus, Roibanes non perde a esperanza. Agarda por unha arma que pode cambiar esa condena a morte xa nos primeiros anos de vida. Con moito cuidado, abre a caixa e vai sacando un a un os cristais que conteñen fluido con virus fresco de varíola, necesario para poñer en práctica a innovadora técnica de vacinación que se está aplicando en Europa. Pose Roibanes ten tanta fe na ciencia e na nova vacina que non dubida en utilizar o seu propio neto para comprobar a eficacia do novo tratamento. As contrastadas experiencias da vacinación do Dr. Jenner en Inglaterra son un avance científico extraordinario que quere levar a toda Galicia. Está convencido de que este é o único método para vencer a varíola e non pode fallar. A vida do seu neto está agora en mans da ciencia. Estamos en Caión, na comarca de Bergantiños. A comezos do século XIX, a varíola xa causara moitas mortes nesta comarca. O protagonista da nosa historia foi quen trouxo a vacina contra a varíola aquí e quen a levou a Betanzos, a Santiago e a moitas outras zonas de Galicia. Animado polo éxito das vacinacións, Pose Roibanes inicia unha campaña para erradicar a varíola. En persoa ou ben enviándolles a outros médicos mostras como a que el recibira de Barcelona, vai levar a cabo a súa particular campaña contra a enfermidade.
O médico betanceiro desprázase a diferentes localidades para inocular vacinas con fluido fresco ou, no caso de non dispor del, facendo a vacinación de brazo en brazo con virus fresco de vacinados que o acompañan. Deste xeito, asegúrase de que o virus non perda a súa eficacia. Na Casa do Concello de Betanzos realizou Pose Roibanes en 1806 a súa campaña contra a varíola. Xa escribira a súa instrucción para administrar e difundir a vacinación antivariólica, e o rei Carlos IV xa ordenara que a vacina chegara a todos os lugares do reino. Esa orde real puxo en contacto a Pose Roibanes coa excepcional e pouco coñecida expedición Balmis. Para levar os avances da vacinación ás colonias de América e Asia, Carlos IV ordenou a realización da Real Expedición Filantrópica da Vacina, á fronte da cal situou o seu ciruxán de Cámara Real Francisco Javier Balmis. O lugar de partida sería o Porto da Coruña. Na época, a única maneira de transportar a vacina ata os territorios onde non existía antídoto era manter vivo durante toda a viaxe o propio virus. Este método precisaba da participación de seres humanos que fosen transmitindo a epidemia. Unha primeira dose era inoculada no primeiro portador, e cando o contaxio estaba no momento culminante, extraíase o fluido e inoculábase noutro portador. Así, de brazo en brazo e renovando cada 10 días os trasvases de vacina, íase conservando a vacina durante a viaxe, ata poder trasladala á terra. O Instituto Coruñés de Zalaeta ocupa o solar no que estaba a Casa de Expósitos, a dos nenos abandonados. Os nenos que levaron a vacina da varíola cara a América saíron da Casa de Expósitos, e a súa rectora Isabel Zendala foi a única muller que participou na expedición de Balmis. O 30 de novembro de 1803 parte da Coruña a corbeta María Pita. Os primeiros en recibir a vacina foron os habitantes das Illas Canarias, e logo os de Porto Rico e Venezuela. Despois dirixíronse a Cuba e a México. Desde Acapulco desprazáronse a Filipinas, a Cantón e a Macao. Regresaron bordeando África e arribaron a Lisboa despois de case 3 anos de dar a volta ao mundo. Hoxe, en laboratorios como este, estudanse metodoloxías e fórmulas para loitar contra a enfermidade. A loita contra a varíola no século XIX abriu as portas da vacinación. A Organización Mundial da Saúde declarou erradicada a varíola en 1980, pero hoxe segue sendo un reto atopar novas vacinas contra novas enfermidades. Aqueles nenos que recibiron as primeiras vacinas contra a varíola chegaron a vellos grazas aos avances da ciencia médica. As vacinas